O churrasqueiro. O pan ten a súa codia, ten a súa amiga, e podes encher do que queiras, cando queiras, tanto a doer, que no recreo, na merenda e o rei. O pan blanquiño, o pan moreno, o pan de noces ou centeo, o pan de millo, o pan de trigo, o pan torrado comeremos. Gústame a mí tamén,